Durante outubro non venceu ningún partido. En novembro abre pro Montañeiros cunha vitoria. Clave foi o comezo do encontro, pois en 25 minutos chegaron 3 goles. Jorge Cano marca o primeiro cun testarazo. Ahora corre! Sen case tempo para a celebración, do Pico aparece dende a banda esquerda e o seu centro sorprende a Lampón, o porteiro do vecindario. O guión era ideal pro Montañeiros, pero podía ser perfecto. Unha falta lateral finaliza cun golazo de Rubén Rivera. O dianteiro coruñés suma 4 goles na Liga, pero este, co calcaño, é fabuloso. Minuto 25, 0-3. Non se rendeu o vecindario. O equipo canario, que perdeu os 3 últimos partidos, buscou un heroe para tentar a remontada. E aí atopou a Aridane, un dianteiro canario de 27 anos que fichou este verán. Marcou 2 goles seguidos mediada segunda parte. Un foi un canonazo e outro un lanzamento de falta. 2-3. Volveu a moción, pero cando só quedaban 5 minutos pro final, un caneo maravilloso, autopase de Iago Iglesias, culmina o Capi. 2-4. Eran 5 xornadas en vencer do equipo coruñés. E non só sobresaiu o ataque. É que Manu Taranilla, o meta, parou un penalti na derradeira xogada do partido.